O proxecto principal da proposta que ven de ser aprobada polo Pleno dotará de abastecemento ao lugar de Corques coa construción da rede entre o depósito de Taragoña e a Estrada Xeral C305. Este proxecto, que ascende aos 104.000 euros, supón o paso previo para chegar a auga da traída á parroquia do Araño, que se prevé executar con cargo os vindeiros plans da Deputación. Este proxecto, basicamente, ten, a parte de resolver a falta de abastecemento deste lugar de Corques da parroquia de Taragoña, é a antesala necesario para poder achegarse a unha das liñas mestras que temos para este mandato, que é chegar coa auga da traída municipal á parroquia do Araño. É necesario facer este tramo, conduce as augas desde o depósito hasta a pé da carreteira xeral, co que prácticamente estaríamos a 200 metros de realizar o tramo necesario para chegar a auga á parroquia do Araño. No plan complementario, dependente da reserva de remanente da Deputación, figuran dúas obras de gran envergadura. Por un lado, a sustitución da cuberta do polideportivo por valor de 136.000 euros e, en segundo lugar, o saneamento no lugar de Quintáns, un dos núcleos máis poboados do concello que carece aínda deste servizo. Este é un proxecto que fora paralizado no seu momento do saneamento integral da ría que iba a realizar a Xunta de Galicia, e querémolo recuperar por diferentes razóns. A primeira é que estamos diante da aldea de Rianxo, Quintáns, probablemente da máis grande, que carece de saneamento. Entón, xa de por sí só iso nos leva a querer acometer esta actuación. Por se fora pouco, un segundo elemento que fala no seu favor é que esa actuación elimina contaminantes ou posibles do mar. O resto dos fondos do POS destinaránse a gasto corrente, pago a provedores e amortización da débeda bancaria.